Bos días outra vez. Vamos falar da batalla de Porto de Bois en 1371, dous puntos, encrucillada histórica. Primeiro falaremos da batalla e logo falaremos do contexto histórico, da significación histórica deste evento que tivo lugar aquí, exactamente onde estamos. Na crónica de Enrique II Trastámara, victorioso da Guerra Civil, dice que envía contra Fernando de Castro a Pedro Manrique, adiantado en Castela, Pedro Ruiz Sarmiento, adiantado en Galicia. Di, comillas, que pelearon en Galicia en un lugar donde dicen Puerto de Bueyes. Bueno, vese que o cronista Pedro López de Ayala sabía traducir do galego ao castelán. Non nos queixemos e logo falamos de que non nos citan, pero home, cando fagan, que o fagan ben. É o único así lugar das crónicas onde se fala exactamente da batalla de Porto de Bois. Pelearon en Galicia contra Fernando de Castro en un lugar donde dicen Puerto de Bueyes. Continúa. Lo vencieron e echaron de Galicia e él fuese para Portugal. Noutra fonte, que non hai moitas que falen desto, chamada O Victorial, que é a biografía de Pero Niño, escrita no século XV, danse dous datos de interés. En primeiro lugar, confirma a participación das compañías brancas que estaban defendendo o partido de Enrique II de Trastámara. Eran franceses, mercenarios, moi experimentados na guerra de Francia con Inglaterra e que solo ían si lles pagaban. Entón aí vemos que estiveron presentes, pero non todas, claro, senón unha parte, e os xefes desas compañías que estiveron na batalla de Porto de Bois, pois veñen aí nomeados, son nomes descoñecidos, porque o dirixente militar das compañías brancas francesas era Bertrand de Guesclin, que non estuvo aquí, pero ainda así era unha forza moi importante porque eran todos, peleaban todos a cabalo. E outro dato que dá é que as tropas de Castela que estuveron nesta batalla dirixidas por Pedro Enrique, pois bueno, o autor do Victorial non fala nada ben, sobre todo de Pedro Enrique, que tiña un posto importante porque era o adiantado, é dicir, o representante do rei, o xefe das milicias en Castela, era importante, pero din del que o seguinte, andaba en Castela por la tierra comiendo de balde, é dicir, que andaba medio arrastrado, e eso a mí me fai pensar de que o que as tropas castelás puideron chegar tarde á batalla. Saberedes polo que vou a decir despois. No Victorial dice tamén que o exército Trastámara, formado por Pedro Ruiz Sarmiento e as compañías brancas, e polo que se ve, non sabemos se dende o primeiro momento ou despois, coas tropas de Castela. Dice que este exército Trastámara tomou Castro de Caldelas e Monforte de Lemos. Tanto Castro de Caldelas como Monforte de Lemos eran do conde de Castro, do noso Fernando de Castro. Entendo que tomaron Castro Caldelas e Monforte porque estaban desabastecidas, porque o exército
de Fernando de Castro estaba por aí e levara a súa propia xente nese exército. Entón aproveitaron deso, tomaron Castro Caldelas e Monforte, que coido que se dirixían a Vigo, porque a Lugo. Lugo era a praza forte de Fernando de Castro, era a praza forte de Fernando de Castro. É que simplemente se atoparon co exército que viña de fora, é dicir, con Pedro Sarmiento e as compañías brancas e as tropas de Castela, se é que nese momento estaban aí, se chegaran a Galicia. E entón, por que decimos eso? Porque foi iniciativa de Fernando de Castro facerlles frente para que non entraran en Lugo, porque xa estaban en Monforte. E como di, púsoles don Fernando gente en el campo e peleó con ellos. Ora, sabemos que peleou na zona esta de Palas de Rei, e como quen levaba a iniciativa era Fernando de Castro, pensamos que foi el quen escolleu o sitio para dar a batallas Porto de Bois, porque aquí puso o seu campamento e foi a batalla final, mentras que o que parece, según o Vitorial, como dirixente das tropas trastámaras, Pedro Ruiz Sarmiento puso o seu campamento en San Breixo, que non queda lonxe daqui, pasamos por aí vindo hasta aquí. Claro, a posición preponderante era Porto de Bois, porque, como vedes, está nun lugar alto e vesen todos os campos daquel momento, porque non tiña a vegetación poida que non seña a mesma. E San Breixo está nun lugar máis baixo, o cual demostra que a importancia de Porto de Bois, porque aquí se iniciou co campamento a batalla, co campamento de Fernando de Castro, e tuvo sobre todo e aquí foi ao final a batalla onde Fernando de Castro saliu derrotado. Benito Viceto, que foi o descubridor histórico da batalla de Porto de Bois en 1872, no tomo quinto da súa historia de Galicia, complementa estos datos da crónica de Enrique II de Vitorial de Pero Niño. Complementa, non digo onde o saca, pero eu creo que en principio ten credibilidade, sobre todo o que di, e sobre todo coherencia co que sabemos polas outras dúas crónicas, non? Queda claro que non foi un acto único, como está na fotografía do acto que moitas veces é así, dúas fileiras e aí se avanzan uns contra outros. Non, aquí tuvo diferentes momentos e me fai pensar de que os trastamaristas estuveron esperando polas tropas de Castela, pero é unha hipótese. Non se pode, de momento, coa documentación que temos, confirmar. Entonces, Viceto di que o primeiro enfrontamento tuvo lugar en Ponte Campaña, sabedes, o río sobre o Tambre, que aparece aquí como un punto estratégico. Probablemente, no caso que sea certo que as tropas de Manrique se retrasaran, porque probablemente afectaba ao seu acceso á zona de batalla que estaba aquí concentrada en Porto de Bois. O propio Benito Viceto di que o nome de Ponte Campaña ven de aí, de que eso formaba parte dos campos
da zona en que tivo lugar a batalla de Porto de Bois. Logo tamén dinos que houbo enfrontamentos entre os dous bandos en Romariz e Vila Cendoi, que eu coñezolos pola documentación, pero vindo para aquí pasamos por aí, por Romariz e Vila Cendoi. Unha vez aquí, dinme conta que dende aquí non se ve nin Ponte Campaña, nin Romariz, nin Vila Cendoi, creo que non se ve. Cendoi está aí. Sí, Romariz ali detrás. Pero non se ve agora porque é pola arboleda, pero está aí os perto. eucaliptos. E Ponte Campaña? Ponte Campaña xa está máis longe porque hai un alto e outro baixo. Pois está claro. Non está nada mala a aportación de Viceto porque clarifica as cousas. A batalla empezou polo control de Ponte Campaña en todo caso. E logo aquí, onde estamos, en Porto de Bois, tuvo lugar a batalla final. Marusa creo que non está, me explicou, Marusa, hola, explicoume que Porto de Bois é as casas que están aquí e dúas máis que hai aí, Entón, en principio, para os arqueólogos futuros, hai que buscar, en primeiro lugar, como o centro da búsqueda, o lugar onde estamos, porque efectivamente está ben escollido. Polo menos hai sitios onde houve enfrentamento que dende aquí vese ben. E logo, que sei que houve desbandada, o sea, que foi unha derrota en desbandada. Atacaron as tres unidades, porque nese momento penso que estaban as tropas de Manrique tamén, e fuxiron. Viceto se fai eco de que foi por culpa dos peóns, pero non sei se é unha idea del ou se saca de algún outro lado, pero de todas as maneiras hai unha superioridade de forzas, porque outras veces que atopamos isto de unha derrota en desbandada é porque hai unha superioridade de forzas. A mí me recorda, sabedes que a miña especialidade maior en historia medieval é os irmandiños. En Valmalise, perto de Santiago, pasou o mismo. Atacaron antes de que chegaran Alonso de Lanzós e Diego de Lemos, estaba solo Pedro Osorio e houve desbandada, porque as forzas eran dous exércitos que viñan de fora e eran superiores aos que defendían a bandeira, vamos, nese caso da Santa Irmandad do Reino de Galicia. Eu creo que é bastante probable de que non fora por la falta de valentía por parte de Fernando de Castro e os centos, miles que o acompañaban ali, ou que senón simplemente de que eran menos. Volveremos sobre ese tema. Pero de todas as maneiras o exército galego de Fernando de Castro non era pouca cousa, porque estaba formado polo séquito militar que ele levaba sempre consigo, con el, polos vasalos. Hai que darse conta que Fernando de Castro nese momento era o maior señorío laico de Galicia, polos vasalos del, logo polos cabaleiros petristas que tamén tiñan os seus vasalos, polas cidades que apoiaron durante antes, durante e despois da Guerra Trastámara, apoiaron a causa legitimista, a causa de Pedro I de Castela e de Fernando de Castro. E por último, mobilizaba o exército da terra de Santiago, porque ele era o pertigueiro maior do arzobispado de Santiago, non? Que era o que tiña a competencia de dirixir as milicias na terra de Santiago. E ademais, porque incluía, que tamén o veremos pronto, incluía a xurisdicción das diferentes fortalezas. Entón era unha forza bastante numerosa. Calculo
según ven nas fontes en momentos distintos, que as forzas que podían militar, as forzas militares que podían militar, vale a redundancia, no exército de Fernando de Castro, según as fontes, os momentos son entre 300 e 600 da cabalo, é dicir, cabaleiros, fidalgos, escudeiros que pelesaban a cabalo, e entre 1000 ou 2000, según as fontes, peóns, non? Soldados peóns, que son os vasalos, que pelesaban a pé. O cal, se pensamos que do outro lado pode haber igual ou máis, probablemente máis soldados, nos dá un mínimo de 3000 ou máis soldados que participaron nesta batalla, xuntando as dúas partes. Moita xente, o cual necesitaba, como vemos desde aquí, pois un lugar alto, pero logo campos, porque e iso que non se moveron todas as forzas hasta o final, porque o que hubo foi escaramuzas, non? As que me referín anteriormente, de Ponte Campaña, en Vila Cendoi, en Romariz. Entón, é un exército importante. Intentei averiguar a data na que se puido realizar a batalla, que non durou un día solo, polo menos varios días, ou non sabemos, porque eles acamparon, uns aquí e outros en San Breixo. Pero en que época do ano era, e a conclusión é que estamos en maio, eran como no día de hoxe, 2 de maio, é dicir, un día que non chove, un día de primavera, ainda con chuvia, de primavera aquí, en Porto de Bois, que nos vimos dende Santiago e chove, pero ollo, aquí non. Entón, creo que era así. Por qué? Porque na crónica de Fernando I, rei de Portugal, dice que a mediados de marzo foi cando Enrique II enviou estas 3 unidades militares que formaron o exército trastamarista que participou nesta batalla. Entón, se en marzo mandou a orden de ir a Galicia, bueno, unha parte de galegos participaron nas tropas de Pedro Ruiz Sarmiento, claro, que é o antecesor de dos Andrade, que, claro, trouxe a súa xente de Trasancos, eso con toda seguridade. Pero a maioría eran estranxeiros, incluídas as tropas de Castela e os soldados, os cabaleiros franceses das compañías brancas. Entonces, si a orden foi dada en marzo, pois, sobre todo para as tropas que veñen de fora, pois eso, necesitan tempo, e quero, por eso, marzo, abril, maio, pois máis ou menos, cara a primavera foi batalla de Porto de Bois. Vayamos co contexto histórico. Bueno, hai que empezar pola peste negra e a crise económico-social que afectou a todo o occidente medieval no ano 1348. Esa crisis do feudalismo trouxo como consecuencia un descenso dos ingresos señoriais e logo unha serie de conflictos e guerra que se estende sobre todo por todo o século XV, aquí en Castel, na Península Ibérica, en toda Europa, que é no marco en que ten lugar a guerra trastámara en Castela. Normalmente as loitas internas da nobreza tiñan lugar por bandos políticos, ¿no? Según o rei ao que se apoiaba, ou según o rei contra o que se opoñía unha facción ou outra. Por lo tanto, aquí
nesta guerra trastámara que ten lugar pola coroa de Castela entre Pedro I e Enrique de Trastámara. Galicia, recordar, sempre estuvo do lado de Pedro I, pois temos dous bandos, dúas maneiras de responder á crisis económico-social, dous modelos de sociedade. Os trastámaras o que querían é un rei ao servizo da nobreza máis reaccionaria. Pensei utilizar este término non, porque non é nin medieval, é moderno, pero no fondo é aplicable ao que estamos falando, porque hai unha nobleza que ante as dificultades pola que atravesaba o sistema, pois endurecen o réximen político e económico social. E ademais que é un fenómeno peculiar de Galicia, pois atacan a Igrexa para aproveitarse das súas terras. A maioría de Galicia quería seguir tendo un rei máis árbitro, máis ou menos, unha sorte de poder público que existía antes de Enrique II de Trastámara da Corona de Aragón e que existiu en moitos lugares de Europa, pero aquí nos quedou en riba esta lacra dos Trastámara e contra que quixeron loitar neste sitio onde estamos sin éxito. Durante 20 anos, entre o ano 1354 e o ano 1375, que é cando morre Fernando de Castro, antes, polo tanto, durante e despois da Guerra Trastámara, o sea, que aquí hai unha guerra entre dous bloques na coroa de Castela, pero aquí esta batalla entre os dous tipos de nobreza, aquí xa se daba antes da Guerra Trastámara, e cando remata a Guerra Trastámara se seguirá dando, polo menos mentras viviu Fernando de Castro. Por lo tanto, hai unha visión galega do tema e unha visión da coroa de Castela, que son distintas, que se enlazan, pero son distintas. Aquí en Galicia, durante estos 20 anos, ao que fixe referencia, na segunda mitade do século XIV, os castros, máis as cidades, máis boa parte da Igrexa, guerrean contra a volta dun feudalismo máis duro e máis violento. Cuso máximo representante é o que antes era Enrique de Trastámara e logo será Enrique II de Trastámara, se quedou co apelido. E o punto de inflexión desa loita de 20 anos é entre as dúas tendencias da nobreza e do Estado e da sociedade que se deu en toda a coroa de Castela. O punto de inflexión para Galicia, e iso afectou a Castela tamén, é a batalla de Porto de Bois en 1371. É o punto de inflexión para peor, pero que aquí temos que ver é a parte chea do vaso, non solamente a parte vacía do vaso, e a loita que durou 2 décadas de Galicia de non verse, digamos, nas mans de esa violencia, de esa nobreza trastámara, que aínda que se refire a un condado galego era ao final estranxeira tamén. Fernando de Castro tardou en comprender o seu papel na Galicia dese momento, porque xa empezaran a situación a oscurecerse en Castela, tamén en Galicia, cando el cambia de bando e pasa de defender a Pedro I, que tiña un apoio moi mayoritario en Galicia, ao bando de Enrique de Trastámara. E que pasou? Foi en 1355. Pasou que el, Fernando de Castro, que tiña moi boa relación co
coa monarquía de Pedro I era mordomo maior, como xa fora seu pai, de Pedro I. O sea, que tiña unha posición na corte importante. E de pronto cambia de bando porque pasou o seguinte: a súa irmá Xoana de Castro casou co rei Pedro I. E ao día seguinte da boda a abandonou. E entón Fernando de Castro e a súa familia sentíronse deshonrados, obviamente, porque as bodas na alta nobreza entre os reyes se facían por conveniencia política, pero non perdonou, por lo menos costoulle moito perdonar esa ofensa de Pedro I, que era o seu ídolo, etc., coa súa irmán Xoana de Castro. Xoana de Castro, o que son as cousas da vida, foi abandonada, pero nunca renegou do título de reina de Castela. E cando morreu en 1374 foi enterrada na Catedral de Santiago de Compostela. Xa non estaba vivo o seu irmán Fernando de Castro, pero de todas as maneiras Enrique II de Trastámara deixou facer, e no panteón real da catedral está Xoana de Castro ali enterrada, e dice aquí yace Juana de Castro, reina de Castilla. Pero en fin, insisto que Fernando de Castro, que era, digamos, un cabaleiro cuidadoso dos valores da cabalería, vamos, era esa nobreza pleno medieval que a que aínda lle importaba os valores cabaleirescos, sobre todo a lealdade, veredes por que o digo máis adiante. Portanto, rompe e se vai participa na rebelión nobiliaria de Enrique de Trastámara contra Pedro I e outros contra Pedro I, e atopamos na documentación que estiveron os dous, é dicir, Fernando de Castro e Enrique de Trastámara, atacando as cidades no bispado de Mondoñedo, concretamente Viveiro e Castro Douro, que daquela era unha pequena vila, non? E entón, bueno, aí o seu máis e menos sobre quen pagaba os danos en Santo Domingo de Viveiro. Hubo detalle interesante de que os campesiños dos arredores de Castrodouro non quixeron participar na defensa de Castrodouro, por Castrodouro, o obispo de Mondoñedo e Viveiro eran pro Pedro I, e como xa dicen, Fernando de Castro pasouse ao outro bando sin moito éxito en Galicia. Galicia seguiu sendo antes, durante e despois partidaria de Pedro I de Castela. Bueno, en 1359, 4 anos despois, Fernando de Castro volve con Pedro I, que o recibe, pois eso, con moita ledicia, non? O fai alférez maior, el xa era mordomo maior, e a partir de aí é cando empeza a estenderse a zona que el tiña de cabaleiro leal, porque el efectivamente foi fiel a Pedro I durante 10 anos ata que morreu, incluso despois. E esos son parte dos valores cabaleirescos que en general estaban xa medio corroídos, medio podres ao final da Idade Media, que sobre todo a nobreza trastamarista e os reyes trastamaristas non respetaban para nada, non? Todo valía e era continuo cambio de alianzas. El solo tivo ese problema pola causa da súa irmán, la ofensa que soportou a súa irmán,
nos primeiros anos e logo foi, digamos, fixo de Galicia o baluarte do petrismo, dos sectores da sociedade que apoiaban a Pedro I. O facía polo seu propio interés, esa lealdade a Pedro I, bueno, coido que sí, pero tamén polo que él representaba ou que él quería representar en Galicia. Bueno, en 1366 comeza a Guerra Civil. Entran polos Pirineos Enrique II e as compañías brancas dos mercenarios franceses co apoio do rei de Francia, porque nesa guerra civil entre Pedro I e Enrique II de Trastámara, Francia apoiaba a Pedro I apoiaba a Enrique II de Trastámara con toda claridad, e Inglaterra apoiaba a Pedro I, tamén Portugal, como veremos tamén. Polo tanto, entran os mercenarios de Bertrand du Guesclin e as tropas que podía reunir Enrique II, pero o que se dá inmediatamente se proclama foi un éxito a entrada, a invasión que se fixo desde Francia, rápido, porque as compañías brancas eran unha forza militar moi poderosa, eran 1500 cabaleiros, escudeiros e fidalgos que pelesaban a cabalo. Era unha forza moi, non diría invencible, pero polo menos nesta guerra civil na corona de Castela non hai noticias de que foran derrotadas e que foron moi importantes tamén, inda que non viñeron con toda a súa forza na batalla de Porto de Bois. Que fai cando entra Enrique II e se proclama rei de Castela na coroa en Castela? Pois, que fai Pedro I? Pois, a onde vai ir? A Galicia, que é onde está o seu baluarte principal. A base principal de apoio. E pasa a Santiago de Compostela xunto con Fernando de Castro, e aí se toman outros nobres que apoiaban a causa legitimista. Se decía que o verdadeiro rei era Pedro I e non o irmán Enrique Trastámara, que era un bastardo, e entón toma dúas medidas complementarias tremendas, unha para ben, outra para mal. Bueno, vos xulgaredes. En Santiago manda asasinar ao arcebispo Sueiro Gómez de Toledo, porque era un castelán que fora, nese momento, era arzobispo de Santiago, que era petrista, de familia petrista, era petrista. Entón, en Galicia, que era un baluarte, digamos, do legitimismo, do petrismo, que o arzobispo de Santiago fora petrista, pois era un obstáculo, non? E entón, primeiro xuntouse cos seus en Monterrey, logo en Santiago, e en algún momento el tomou a decisión de quitarlle a vida. E o fixeron con enganos, é dicir, en Santiago estaba na Rochaforte Sueiro Gómez, que quedaron con el diante da catedral, e ali matárono dous pequenos nobres galegos que lle tiñan inquina ao arcebispo de Santiago, porque eran da familia de Afonso Suárez de Deza, que foi aquel nobre de Deza ao que matara Berenguel de Landoira, arzobispo de Santiago, 40 anos antes. Entonces, como que querían, participando como autores materiais na morte do arcebispo de Santiago, vingar esa mancha que tiñan na súa
na súa familia. Entón, claro, non hubo unanimidade nesa decisión de asasinar ao arcebispo de Santiago, pero Fernando de Castro, por eso que os líderes que vemos, que neste caso o líder nobiliario, que vemos que defende causas boas, non hai que confundir eso coa santidade. O sea, santo non era, porque ele aceptou que eso se levara a cabo, e axudou a buscar os autores materiales que, por certo, eran se movían no entorno de Fernando de Castro. Pero, sin embargo, o irmán de Fernando de Castro, que se chamaba Álvaro Pérez de Castro, non estivo de acordo con algún outro cabaleiro galego e deixou o bando de Pedro I e se foi cos Trastámara. Bueno, logo cambiou de idea, volveu ao rego, pero é o que facían. Cando non estaban de acordo, cambiaban de bando político. Pero Fernando de Castro aceptou porque favoreceu a outra segunda medida que toma en Santiago Pedro I, e é concederlle a Fernando de Castro o condado de Trastámara, que antes era de Enrique de Trastámara, pero que unha vez que é rei de Castela, pois e derroca ao rei lexítimo, Pedro I, considérase con forza para concederlle ese condado de Trastámara ao seu adail aquí en Galicia, que era Fernando de Castro. O condado de Trastámara é moi importante desde a época dos Traba, era a xurisdicción dos Traba, que son os antecesores dos Castro, e está ao norte da terra de Santiago, e cara ao mar, non? Bueno, ao principio, na época dos Traba, estaban as terras de Andrades aí, pero bueno, logo Andrade se fortaleceu moito porque era do parte tamén dos Trastámara, e entón quedou un pouco empequenecido, pero era un condado importante. E entón, nese momento, Pedro I fai desaparecer o arcebispo de Santiago e deixa ao cargo de Galicia ao novo conde de Trastámara, Fernando de Castro, que ademais era conde de Castro, conde de Lemos, conde de Sarriá. Era pertigueiro maior no arcebispado de Santiago, pero agora, ademais, controla directamente todas as fortalezas da terra de Santiago, porque nas fontes que falan do asasinato de Sueiro Gómez queda claro que Pedro I fixo eso e inmediatamente despois lle trasladou as fortalezas da terra de Santiago para que foran controladas con Fernando de Castro, o cual lle permite convocar aos vasalos desas jurisdiccións no seu exército como fixo. Bueno, lle veu ben, digamos, a desaparición de Santiago, perdón, de Sueiro Gómez. Pero digamos que logo, cando se ensuiza os personaxes históricos, hai que poñer na balanza. Naturalmente, primeiro que non foi, se con toda a seguridade, idea del, a morte deste arcebispo, e segundo, porque o que fixo no outro lado da balanza por Galicia contra o trastamarismo, que trouxo a miseria e a violencia a Galicia, pois é moito máis importante. Na práctica, no momento, en 1366, Pedro I toma esas medidas e logo Fernando Castro propoñía ir directamente contra o exército, contra Enrique II e as compañías brancas e todo, porque era abondo arroutado. Pero Pedro I, o máis prudente, preferiu de Santiago ir a falar co rei de Portugal, perdón,
co rei de Inglaterra para conseguir apoios en Inglaterra, etc. Total, quedou Fernando de Castro durante os 2 anos da Guerra Civil, quedou como o que eran os condes de Galicia na época de Traba, que por certo, insisto, os Castros veñen dos Traba, hai unha relación directa. Se Galicia fora un reino con rei propio, sería o rei de Galicia, pero na práctica, que non é así, é un reino, pero non tiña rei propio, o cual sempre trouxo a nobreza reta por tirante detrás do rei de Asturias de cada momento, do rei de León de cada momento, do rei de Castela a cada momento, porque é moi importante ter o favor do rei para o patrimonio, porque era o que daba e quitaba patrimonios, entonces non lle quedou outra. Pero o reino seguiu sendo pois, toda Galicia, a sociedade civil, non era solamente unha especulación de un monarca, o mellor, que fixeron. Houbo reinos medievais frustrados, de Galicia non, porque tardou moito en formarse, xenerou unha lingua nova e unha sociedade moi diferenciada e ao final con moita conciencia ao final da Edade Media de si mesma, na que ten que xogar un papel estelar Fernando de Castro e debe xogar un papel estelar Fernando de Castro. Entón, en 1369, en Montiel, Enrique II Trastámara pelesa. Hai un duelo entre él e Pedro I e morre Pedro I. Enrique II o mata no duelo. Nas crónicas aparecen que si tivo a axuda Enrique II, crónicas e comentarios que non lle fan ningún favor, porque dan a entender que tuvo no duelo entre os dous reis que tuvo axuda, é dicir, que estaba un enriba do outro, é dicir, estaba Pedro enriba de Enrique, e que alguén cambiou, non se puso a Enrique enriba de Pedro, entón coa daga matou no ali. Eso ten relativa credibilidade porque hai quen di que foi Bertrand de Digelsklin, o xefe militar das compañías brancas, que lle axudou a situarse enriba e poder matalo. Pero de logo non querían nada ben a Enrique II, os que facían esos comentarios que hai de diverso tipo, verdad? Que pasa cando morre Pedro I? Bueno, que Fernando de Castro, igual que os outros cabaleiros do séquito de Pedro I, foi feito prisioneiro, pero anda medio libre no campo de Enrique de Trastámara porque debería ter a ilusión de que podía cambiar de bando, porque era tan habitual entre os. Por eso digo que ten unha zona moi traballada da súa lealdade, porque sendo prisioneiro de Enrique II lle pombo a cara, porque se coñecían dos tempos que andaban de correría lá por Mondoñedo. E logo resulta que estando Enrique II Trastámara en Portugal era tamén partidaria do petrismo e do legitimismo en Galicia, pois estaba Enrique II asediando Guimarães no norte de Portugal. Entonces Fernando de Castro, que non era parvo para nada, tiña certas habilidades, lle dixo que o deixara entrar na cidade amurallada a ver se os convencían que se pasaran ao bando de Trastámara. E logo quedouse cos de Guimarães, naturalmente, porque ele seguía sendo no seu interior legitimista e petrista. E así foi como escapou de Enrique II de Trastámara, e o que fixo é, primeiro, xa que morrera Pedro I, apoiou que
ao rei de Portugal, Fernando I, para que fora o rei de Portugal e Castela. Estas cousas son moi favorables para Galicia porque sería neste caso especialmente favorable porque quedaría, claro, dentro de un novo reinado de Portugal e Castela moi ben situada. Entón considerou que era o mellor que se podía facer e apoiou ao rei de Portugal. Recupera toda Galicia para a causa de Portugal, que era a súa causa nese momento, pero que pasou? Que a debilidade de Fernando I de Portugal, porque en general se comenta de que era débil. El penetrou con tropas portuguesas en Galicia, pero non foi capaz de expulsar as forzas trastámaras aquí. Logo quedou esa tarefa exclusivamente a Fernando de Castro. Por lo tanto, cando el trata de frenar os trastámaras en Porto de Bois en 1371, estaba solo, non tiña ningún apoio exterior, nin portugués, porque Fernando I non o xurou, e menos tampouco de Inglaterra, e, sin embargo, do outro bando teñan o apoio de Francia, que son as compañías brancas. Entón estuvo un pouco solo, era un tipo valente, confiaba nas súas forzas, que non eran pouco, que tamén que estaba no seu propio terreo, porque toda a súa influencia política e como señor estaba aquí, Monforte, Lugo, etc. Por lo tanto, pensaba que podía ganar e non ganou. Cando se entra nas pelesas pasa o que pasa, pero deu esa batalla el solo, el solo e todos os galegos que o apoyaban, que eran moitos, eran unos 1000, poderon ser 1000, 2000 e pico, pero non frenou, non foi capaz de frenar a forza de as tres unidades militares que confluían no exército de Trastámara, que eran castelás, galegos, castelás e franceses. Fose, como se decía na crónica de Enrique II, a Portugal unha vez derrotado aquí en Porto de Bois. Esta derrota de Porto de Bois penso que tamén que é consecuencia da febleza do legitimismo en toda Castela despois da morte de Pedro I en Montiel. E é a causa, obviamente, da caída dunha Galicia gobernada pacíficamente durante séculos pola Igrexa e a nobreza dos Traba e dos Castro. Fernando de Castro de Portugal marcha a Gascuña e ali morrerá. Gascuña é unha parte, a parte norte dos Pirineos, que perteneceu durante a Idade Media a Inglaterra. Entón decían que estaba en Inglaterra, e eso era parte deso é o País Vasco francés, e ali se refuxiou coa protección dos ingleses, non? E non parou, porque en 1371 tuvo que fuxir de Porto de Bois, pero en 1372 fracasara o de poñer de rei de Castela e Portugal a Fernando I, e en 1362 parece ser, o comenta Luis Suárez na historia do século XIV en Espasa, dice, parece ser que el foi quen induciu a que reclamara o trono de Castela, inducir ao senro de Pedro I, Xoán de Gante, duque de Lancaster, que casara coa filla Constanza de Pedro I. E reclamou, pero
as cousas estas van lentas, e el non viviu, que morreu en 1375, non viviu a invasión inglesa de Galicia, de maneira que se hubiera triunfado Castela, por lo tanto Galicia formaría parte da coroa inglesa. El calquera lle valía sempre que nos poidéramos sacar de enriba ao ando Trastámara, e non era unha cuestión personal, era algo máis, moito máis profundo. El tiña coñecemento personal directo do propio Enrique de Trastámara e do que podía supoñer para Galicia e en general para a corona de Castela como tal foi. Morreu en 1375, dice nas fontes, en Bayona de Inglaterra, e en 1386 será a invasión inglesa, que será recibida con alborozo pola maior parte das cidades que foran partidarias de Fernando Castro, de Pedro I, pero non foi adiante porque pasou non tanto como no caso de Fernando I, pero bastante. É dicir, que ao final, tanto nun caso como noutro, se resolveu por vía pacto patrimonial. Por pacto matrimonial. Simplemente casou o rei, casa a súa filla co fillo de tal, así entre reis quedou a cousa. Por lo tanto, en fin, non tuvo solución. É dicir, Galicia e Castela quedaron nas mans dos Trastámara. Felipe de Gándara, nas armas e triunfos de Galicia, é quen fai público o epitafio da tumba en Bayona de Inglaterra de Fernando Castro, e aquí yace toda a lealtad de España. Bueno, isto habría que investigalo ali mesmo, coas fontes francesas, porque o que nos extraña a todos é que se fale da lealdade, non, porque sabemos que eso estaba moi corrido en Galicia de Fernando Castro. Fala de España, porque España non é unha entidade política hasta os reis católicos. Antes non, antes hai Coroa de Castela, Coroa de Aragón, Principado de Cataluña, Reino de Galicia, Reino de Navarra, tal. Por lo tanto, parece un anacronismo. A mellor o que isto foi escrito ou reescrito xa na época moderna, ou simplemente, en fin, non sei, habría que investigalo ali, en Bayona, se é que está enterrado ali, e se non aparece a tumba del, ver nas fontes medievais e francesas. O que sí é certo é a lealdade. A lealdade, naturalmente, con Pedro I durante os 10 anos últimos, durante a guerra Trastámara, foi, vamos, de libro, non? Hasta o final, é dicir, hasta o final, non? E arriscouno todo, incluída a súa propia vida, pero, bueno, que logrou salir ben librado. E conste que Enrique II, cando era tamén bastante, podía ser bastante cruel, inda que a fama de cruel levaba a Pedro II cruel, que ten, digamos, defende unha boa causa, pero, sin embargo, el, ao que lle estorbaba, como arcebispo, mataba, tanto foran da súa familia, varios familiares, cabaleiros que lles podían crear problemas. Entón, na historiografía, uns din Pedro I cruel e outros Pedro I xusticeiro, non? Pero bueno. Entonces, lealdade, pero un se pregunta, si Fernando I foi leal ata a morte a Pedro I, logo leal a Fernando I de Portugal, logo leal ao duque de Lancaster, non? Que era fillo Juan de Gante era fillo do rei Eduardo III. Entón, no fondo, ao que era leal, en verdad. Aquí un que seña miope dirá, bueno, a seus intereses personales. Sí, pero os intereses
personais de Fernando de Castro estaban, hai que verlo, situalos no seu contexto, non só son os intereses dele, porque él defendía en realidad aquel reino de Galicia que ven en gobernanza ou gobernanza a súa estirpe dirixiu nos mellores tempos da Galicia medieval. Por lo tanto, se tiña moito detrás de súa, e a lealtade final, por eso cambiaba os reyes, pero a lealtade final era non só o seu patrimonio, senón o seu patrimonio dentro do reino de Galicia. El, sendo unha persona de corte, na época de Pedro I, nas crónicas unha outra vez dice volveuse a Galicia, sempre volvía, porque aquí tiña a súa casa e a súa forza e os seus intereses, en definitiva. En fin, quedará seguramente para vos preguntarse que pasou cos títulos e co patrimonio de Fernando Castro despois de Porto de Bois, de escapar de Galicia, irse a Portugal, logo irse a Inglaterra, a Inglaterra francesa. Pois Enrique II actuou moi rápido, inmediatamente de triunfar en Porto de Bois, porque se afectou tamén a coroa de Castela, entrégalle o condado de Santa Marta, perdón, o condado de Trastámara e os demais títulos, conde de Castro, conde de Lemos, conde de Sarriá, pertigueiro maior de Santiago, seu sobrinho, alguén da súa familia, Trastámara, Pedro Enríquez de Castro. O apellido Castro aquí, pois non sei, ali habría que fazer, investigar como chega. E Pedro Enríquez o primeiro que fai é algo que fará a nobreza Trastámara nos anos seguintes, é usurpar os bens da Igrexa. Faltoume decir que ata ese momento o maior señorío feudal existente en Galicia é o Arciprestado de Santiago, o feudalismo clásico en Galicia e un feudalismo eclesiástico. E entón o primeiro que fai a nobreza Trastámara é roubarlle os bens, terras e vasalos á Igrexa. Un colega xa falecido, padre José García Oro, dixo de este Pedro Enríquez de Castro, que pretendía sustituir ao derrotado Fernando de Castro, foi o liquidador do petrismo en Galicia e ora literalmente despiadado encomendero de beneficios e monasterios. E a esta nobreza trastamarista foi derrobada en 1467 pola gran revolta irmandiña. Moitas gracias pola vosa atención e gracias tamén aos que vades seguir esta charla por internet.